Galicia Saudable. El comité lo formamos, además de... Conselleira e conselleiros, presidente da Deputación, presidente da Federación. Queremos que se incorporen as grandes cidades e as comarcas do Carballiño, do Deza, de Monforte, de Valdeorras, de Limia, da Mariña Central, de Bergantiños e de Fonsagrada. Así, a finais deste ano, máis do 50% da población estará dentro do ámbito e comprometida co Plan de Galicia Saudable. Concellos, deputacións, universidades, empresas, asociacións estánse incorporando a esta estrategia cun primeiro paso que é a declaración e a adhesión a esta Declaración de Galicia Saudable. Un texto que reflicte por escrito o compromiso. Un texto que reflicte por escrito o compromiso de todos para unha mellora nas condicións de todos, dos nosos mozos, das nosas mozas e dos nosos maiores. Nel, un reto concreto, conseguir que a maioría dos galegos e das galegas realicen cada día 30 minutos de actividade física. 30 minutos de actividade física moderada de acordo coas recomendacións da Organización Mundial da Saúde.